Uf, uh, hola, amiguinhas, hola, amiguinhos. Estou cun gripazo tremendo na cama, pero así estou acompañado do mellor amigo posible, un libro. E vou a falarvos do libro que imas ver este sábado. Na casa da lectura, na sesión, sábado ás doce da mañán. Estaremos vendo a historia de Escaquis e Rumeo un libro escrito por Antonio Manuel Fraga e ilustrado por Jacobo Fernández, con unhas ilustracións chulísimas. É un libro editado por Serais. Vale, e neste libro viviremos as aventuras con Escaquis nunha vila grande ou nunha cidade pequena, según como se mire. E coñeceremos a Escaquis, a Romeo, que nos lembra alguén moi especial para todos os amantes da literatura galega. Tamén coñeceremos a Esben, os Semelgos, os Marmelos. Viviremos unha chea de aventuras. Así que vide con nos este sábado na Casa da Lectura. O vos agarramos ás doce. Adeus, amiguinhas. Adeus, amiguinhos. <laughs>